Que tal? Son Óscar, o xestor das redes sociais de R. Como estamos en fin de semana, temos máis tempo para disfrutar da televisión R e sobre todo do noso servizo Estrela de Rebobina. Hoxe quería contarvos un pequeno truco relacionado precisamente co Rebobina. En que consiste? Bueno, como sabedes, aparte de disfrutar da nosa televisión a través do Desco, tamén podedes disfrutar dela noutros dispositivos. Podedes disfrutar da televisión R nun móvil, a través da aplicación TV Comigo, ou senón a través dun ordenador. Para acceder a un ordenador, só tedes que escribir tv.mundo-r.com. En que consiste o truco? Pois o truco consiste en que aí podes acceder á pestana de Rebobina, ver cales son os contidos dispoñibles e directamente lanzar dende aquí o contido ao Desco. Imaginade que non tedes claro que ver, accededes aquí, mirades entre todos os contidos, vedes unha serie, un documental, un programa que vos interesa, e como estades no salón ou estades na habitación, queredes velo en pantalla grande. Eu neste caso acabo de seleccionar Chance, a última serie de Calle 13, protagonizada polo actor Hugh Laurie. Entón, que lle digo? Pois que quero reproducirlo directamente no Desco. Doulle a confirmar, e aquí estou vendo Movistar Series. E como vedes, directamente lánzame o contido de Rebobina de Calle 13. Agardo que vos gustara este truco e atentos porque mañá vos conto outro. Ata logo.